O circuito de golf Barbanza-Rousa vai dar comezo vendeiro día 6 de novembro en Moimenta no Barbanza Golf Pitch and Pat. O xetivo é realizar 4 probas, cada unha cun nome dun municipio do Barbanza, que serán puntuables federadas e que puntuarán para dúas clasificacións. O Barbanza Golf Pitch and Pat situado en Moimenta vai acoller o vindeiro 6 de novembro o comezo do circuito de golf Barbanza-Rousa, onde se realizarán un total de 4 probas. Comezarase coa de Boiro, que terá lugar de ende o día 6 ata domingo 8 de novembro. Na seguinte fin de semana será a quenda da segunda correspondente a Pobra do Caramial, do 20 ao 22. En todas elas haberá un percorrido largo individual e as saídas serán a tiro. Ademais, todas elas serán puntuables federadas. A terceira proba, a Ribeira desenvolverase do 27 ao 29 e pechará este circuito a cuarta, a gran final, a Rianxo, dende o venres 11 de decembro ao domingo 13. Haberá ademais premios por prova e por circuito. As inscripcións continúan abertas ata o día anterior da celebración da prova, dispoñibles a través do 651172945. A cota de inscripción é de 15 euros para os socios e 20 para os que non por prova. Para participar no circuito, e englobando as 4 probas, o prezo é de 50 ou 70 euros respectivamente.